Y tras varios tequilas las nubes se van, pero el sol no regresa. O insigne economista galego Cañita Brava rematou a súa intervención na reunión do Fondo Monetario Internacional, reunión que levaba por título "O que teña traballo pode darse cun cántaro no peito". Nesa mesma reunión, a mandataria alemana Angela Merkel dixolle a Papa Andreu: "Aguanta, burro, aguanta". Cañita Brava, preguntado polo tema da crisis da deuda griega, dixo: "A Unión Europea es cacahuetes pa los monos". Ben, e a continuación unha noticia de alcance que ten consternada a toda Galicia. Está por confirmar, pero creemos o peor. Estamos todos moi preocupados porque, según avanza nun titular a Axencia EFE, ollo, atentos que isto é moi grave, o actor galego Isi leva casi 20 minutos sin falar. A familia está destrozada porque tamén se dice que leva máis de unha hora sin vestirse de muller. Está moi preocupado. Concretamente, o actor galego, chamalle actor, chamalle manillar de bicicleta, acaba de confirmar que leva exactamente 18 minutos 23 segundos sin falar. 18. Hola, aquí o temos o actor galego Isi, que leva sin falar 20 minutos. Boas noites. Que tal? Non pode falar, foi unha promesa a San Andrés de Teixido, un ofrecimiento. Non nos quere falar. Bueno, todos moito máis tranquilos, moito millor. Se non fala, pois millor para todos. Salla para fora, home, salla para fora, non esteña aí. Supoño que sería eso, non? Unha promesa, un... No, por non falar, pois, cando non hai que dicir é mellor calar a boca. Camarón que se duerme, llueve máis temprano, non? Moi ben. Bueno, pois aquí despedimos o actor galego Isi. Moitas gracias, compañeiro, moitas gracias. De nada. Ala, xa falei. Non podía falar porque resulta que fun a miña dentista e resulta que puxo en pasta e dixo me Isi, como fales, trájalo en pasta para dentro e acabo trájalo en pasta para dentro, perdín os cartos, perdín o pasta, perdín todo unha cosa. Era moito tempo calado para un corzo. Venimos agora con outra nova de alcance. Imos con outra nova de alcance internacional. Un turista alemán morre devorado por caníbales da Polinesia francesa. Ao parecer, o devandito turista de orixe xermánico estaba de... Vale. Está mal. Esta sección está patrocinada por Conguitos. Está mal. Como que está mal? Que non era alemán? Non era alemán o turista que comeron? Esa noticia está totalmente mal. Non era alemán ou que? Non era alemán, era un animal. Comeu un animal. Vale, vale. Entón quedo máis tranquilo, entón vostedes non son antropófagos. Digo que non son caníbales. Pero que somos corzos ou que somos? Son caníbales ou non? A xente non... Nos gustamos a xente, pero non comemos a xente que vamos de nós. Sabes? Nos somos... licántropos. Vale, perdón. Son licántropos. Homes lobo. Que homes lobo, mona. Homes lobo, no. Nós,
O que queremos é a xente, queremos a moito. Filántropos, filántropos. Filántropos. Mira unha cousa, pode ir aí adiante, xa que estamos así falando de cousas, pois... Pase para aquí adiante, unha pausa para o noso conguito. Non como, non como. Non como, non como. Cuidado, que non come, e que é iso que leva aí colgado da lanza? Estos son cabezas de cas. De cas, pois a mí pareceme cabezas humanas esas, No, pois son de cas da casa, de palleiro, can de palleiro. Son como a da casa, só lle falta falar ao can. Pero parecelles ben comer canes. E logo, vostedes non comen animais, ou que pasa? Bueno, son máis de vegetais, ou animais, non... Bueno, nós comemos animais, vos vegetais, hai dous mundos, dous reinos, o mundo animal, o mundo vegetal. Hai tres, o mundo animal, o mundo vegetal e o mundo mineral. Apenas os mineiros nos comemos que veñen con areas como os berberechos. Ollo a noticia porque nos acaba que decir que non comen mineiros. O sea, confírmase, son caníbales, comeron o alemán. Dalle, que non comemos xente. Que é iso? Un reloj, creo. 10 euros. O sea, que non come xente e ten un reloj dentro. Que tiñan relós animales? Tiñan unha xenda moi apretada ou que? Bueno, é verdad, comemos xente, pero que pasa? Hai outra xente que come hamburguesas, mira, sabes? Cada un come a merda que quere, entendes? Nós comemos xente e punto final, pero non diga moi alto que andanme detrás. Caníbales independentes da gastronomía antropofágica ou antropófaga, como queira, son unhas miñas xoias, bueno, unha raza que, sabes, que non quere ser como a nós, porque temos unha cultura de sempre, de que comemos a personas e veñen e, non queremos, come eso, coño! Bueno, o sea, que é un grupo que está en contra dentro do propio canibalismo, como a vos, pero que está en contra de comer... pero xa se puxeron tontos porque polas festas nacionales nosas do... Polo patrón? Sí, polo República de Caníbal, que é onde somos nós, pois nós tiñamos unha costumbre que era dar festas de tirar un turista desde os cocoteros, non? Tirábamos os turistas, facíanos gracia o ruido que facían aquel. E agora están, primeiro prohibiron eso, e agora están co carallo do, sabes, do de comer carne humana, que non lo quero. No, e ainda nos han quitado de torear turistas, Pero, en silencio, mentras nos se entere, millón. Basta xa de costumes violentas! Basta xa de tortura alemás! Aí están os sindicalistas do carallo. O sea, que é vostede do grupo que está en contra do canibalismo. Escoite unha cousa, por que está usted en contra da súa propia cultura, do seu pueblo? Eu máis que nada que por empatía, porque é retrógrada, e porque eu creo que, bueno, que é un follón todo isto. E ademais que está moi atrasada, que non coincide coa cultura actual que vivimos na Polinesia. Pois pareceme moi ben vendo dun caníbal que usted antepoña os intereses da humanidade aos propios intereses da súa comunidade caníbal. Hombre, sí. Esta o que non quere é porque convidámola a cear a semana pasada. Bueno, convidámola a miña casa. E tamén ten algo que ver, teño que recoñecer. Ademais, a crise afecta a todo, porque hai moito menos turista na Polinesia e a falta de comida, pois, crea malestar. É verdade isto. Bueno, entón debía estar usted contenta, se invitaron a cenar, ten que estar usted contenta. Pase por aquí, hombre, explique como invitaron a cear. A mí máis que contenta, eu que estou trenca, estou algo trenca mesmo. Unha cosa lle dixo. Máis descocida, que me escoce polo muñón, me lo pode levantar. Invitámola a cenar, casi a comemos entero, que pasa que estábamos do churrasco farto xa, pero... E ainda menos mal que a xente que había ali era máis de zanco que de pichuga, se non comía máis de... Grupo mítico de rock. Non vos podo dar máis pistas. Grupo mítico. Vos vou pedir a canción, xa ves a canción, mellor. Va a desflipar. No. Va a desflipar en... Fisherman. Vamos co primer tema. Son temas que le escoitan por primeira vez. Tamén. Aí está a batería. A su trío ha sido pli en así chumasi mítico grupo de rock.
Esa es la Think to Myself for a Wonderful World. Wonderful World. Wonderful World. Joder, no me acuerdo. Asustado. La versión la hizo Joey Ramone. Joey Ramone, Wonderful World. Wonderful World de Joey Ramone. Ahora a continuación nos va a explicar Manolito quién era Joey Ramone. Pois se che diga a verdad non o conocía, non sabía. Non sei quen é. Oye, espectacular, Pablo. Es que yo canto así en inglés tamén. Sí, bueno, entonces non vas ter problema ca segunda canción. A segunda canción é tamén dun grupo rock, duro, rock, un dos grupos míticos tamén, vale? Neste segundo tema vou vos pedir tamén título do tema, vale? Manolito, ánimo. Moi atentos. Arranca con baterías. Non son a grupo... Parece ACDC, pero... Por aí va bien. ¿Pero qué canción es? Dice Álvaro, polo cantante parece ACDC. Tamén pode ser Mica. Ou Betty Misiego, podía ser perfectamente. Clásico de ACDC. Highway to Hell. Highway to Hell. Más clásico de ACDC. No. Back in Black. No, pero me impresionó que caeras na voz do cantante de ACDC. Mirando perfecto eso. Que se parecía. Si ella mismo estaba de cantar. De ACDC, conoces moito ACDC, da sesión Bermúdez. Bien, acierto y medio, vamos a decir que tal. Último grupo, si cabe, más, bueno, igual de conocido, ¿vale? Este sí que tienes que decir o título porque é un título moi conocido. E un cantante moi conocido e un grupo moi conocido, verdad, Manolito, que vas facer agora? Non sabe, porque ele é a primeira vez. Ele é a primeira vez que o escoita. Moi ben, Manolito. Tercer tema para Manolito. É que se o escoitara só sabía. Duelo Manolito el pescador, Pink Noise. Choque de estilos. Vamos allá. Manolito. Muy atentos. Yo creo que este va a ser más fácil. Hello. No, pero ¿cómo se llama esa canción? Vértigo. O sea, ¡Vértigo! Ahora, por favor, vamos a escoitar a explicación cómo... Yo es que he visto un gesto muy característico de Bono. Y ahí ya... ¿Perdón? Sí, le he visto que ha hecho un gesto de Bono que hace al cantar esta canción justo y me ha recordado. No, José Bono. El ministro. No, José Bono, no. José Bono. Álvaro, é normal que lle viras un gesto de Bono porque para el Bono é unha referencia. Unha referencia de Pan Bimbo, porque... Oye, impresionante, ¿eh? Es impresionado que... Iba a decir cultura musical, bueno, con Manolito non... Bueno, Manolito, vouche regalar o disco de Pink Noise, vale? Porque fixeche moi ben. Bueno. Manolito, esta xente de fora, non sei... Se che dou o disco non o pode rechazar. Non, home, non. Tens que dicir, iba a comprar. Vale, facémolo outra vez, eu dou o disco e te dixo, menos mal porque iba a comprar mañá, vale? Ben, vamos. Manolito, xa que o fixeche tamén, vouche regalar o disco de Pink Noise.
Home, pois alégrome porque, mira, é un grupo que eu admiro moitísimo e aparte... Benjamín, a ver se digo ben, Novegil. Sí, sí. Novegil. Mariñeiro. Mariñeiro. Mariscador ou mariñeiro? Mariñeiro. Fai 4... Ai, mira o que pon aquí. Isto podo dicir. No. Digo eu ou non? Como queiras. Non, se que non queres non digo, Por mí digo. Non, non digo. No? Non digo. Bueno. No, Fai digo. Digo. Sí. No, pero que a ver. Eu digo, Sí. Digo. Sí. Dixécheme tú que dixera, Vale. Fai 4 ou 5 anos tocaronlle 300.000 euros no cupón dos cegos. Real. Dixécheme tú que dixera, Bueno. Canto foi? Non foron 300.000. Hai que sacarlle un pouquinho menos. Di a verdade porque se lo han venche Hacienda encima, 30.000 euros. 30.000. No cupón dos cegos. Ten un irmán maior que... Ai, Agora. é que pongo as cousas aquí. Mi madriña, que? Isto podo dicir. Ten un irmán maior que se quería casar antes, pero a tua muller quedou preñada. Eso non xa. Eso non dicir. Nada, eso deixamos. Rita Santurón. Santurón. Madriña. Carai, hai xente conocida aí, non? Onde sacaste iso? Rita Santurón. Santoro. Rita Santoro, máis conocida como Rita la Tola. Más o menos. A pomba. Rita a pomba. Esto sí que é mariscadora, Rita, non? Donde sodes? De placeres. De placeres. Placeres. Sí, entre Marín y Pontevedra, sí. Placeres. Capital. Placeres. Que hai placeres. Sí. Placeres. Bien. Un detalle que a ela gustalle moito... No, isto sí que non podo decir. Isto xa non te pregunto porque isto non podo decir, o que é moi cedo para decir. A ela gustalle moito, 3 ou 4, e el... No, menos. Gustalle. Bueno, Benjamín, vas a empezar tú. Sabes como funciona isto, non? Voulle facer unha pregunta a Rita, tú tesme que contestar exactamente o que conteste ela. E isto ganas unhos premios aquí en Media Castaña que flipas, porque aquí damos unhos premiazos, ríete todo o cupón. Dalle. Primeira pregunta para ti que despois voulle preguntar a ela, vale? A ela, a ver se coincide. Rita, supoño que compartiredes as tarefas domésticas da casa e todo eso. Sí, más o menos. Que quere dicir máis ou menos? Que cando non Non foi estamos eu... escoitando, que? Oíme, Benjamín, non me escoitas. Non me escoitas. No. Digo, Rita, que supoño que compartiredes as tarefas da casa, de fregar, Sí. cociñar, todo eso normal, non? De vez en cuando. Cal é a cousa da casa, a tarefa doméstica que menos che gusta, que máis odias, a que digas, isto non lo quero facer jamás? Yo, que, Sí, no, tú. que non me gusta a mí. Que non che gusta a ti, porque aí xa sei que non che gusta ninguna. Se preguntamos eso, que non che gusta facer o que peor levas? Pues ni idea. Nin idea, que decir que che gusta todo. Todo. No, para algo eu sei planchar. Por ejemplo, nin planchar non me gusta. Ai, pues a mí sí. As toallas sí, porque fan xa están planchadas. Pero algo que non che guste, nada. Ou será algo que non lle gusta a él, que non lle gusta a él. Echar a ropa a secar. Botar a roupa a secar. Eso. E dalle tanto traballo, eso. Uf, Botar a roupa para colgala. para colgala. Pero por que protesta por eso? Mima, Volvamos a preguntar a él a ver se pues pregunté. Benjamín, Saca cascos. preguntamos a Rita. Xa nos dixo que compartía as tarefas da casa, de, bueno, todo, de fregar, cociñar, todo, non? Que facían esos dous xuntos, todo. Mi madre. Entón preguntei a ela, cal é a cousa, a tarefa que menos lle gusta facer a él? Ela dixo, me igual, gustalle todo. En principio non ten problema por nada, digo, pero gustalle planchar? Dixo ela, muchísimo. Planchar é o que máis lle gusta. Pero díxome unha que é a que menos che gusta. Ahora tesme que dicir ti cal é e coincidir ca súa resposta. Meca. O que menos che gusta facer na casa. A ver, do outro xa sabemos, quero dicir, de tarefa... Do objetivo.
Me cago na puñeta. O traballo, que tarefa doméstica que menos che gusta facer. Facer non me gusta moito, A ver ninguna, se pero bueno. coincides ca que dixo ela. Sí. O planchar ese non me gusta, O Pero eso quedou claro, eso quedou de planchar, quedou claro. Pero unha cousa que é que peor relacionada ca roupa. Colocar a roupa. Eso, que colocala ben no armario. Colocala ben no armario. Iso a mí, nada. Iso a mí non me clarea nada. Iso a mí mátame. Colocar a roupa no armario, dixes. Sí. Iso eu, a granel. Rita, dille aí. Eu a granel. Como a granel? Eu boto a granel para dentro. Dille aí que dixeche, Rita, exactamente. Botar a roupa a secar. Iso non, tampouco. Tampouco non. Ni verlo delante. Por favor. Bueno, vale, más ou menos. Vamos a dar más ou menos. Ni un ni outro. Venga, vamos. Vamos agora... Vamos agora con... Tens que poñerte os cascos, Rita, e pregunto a Benjamín. Rita, escoitasme? Sí, escoita. No, bueno, perfecto. Benjamín, cal foi a película que chorache moito? Para a lágrima partida. Mi madre. Unha película. Eso de poucas películas. Contame. Unha película que choraras moito. Eu oficial de caballero. Iso churín eu. Madre. Esa moi. Oficial e caballero. Ai, non. Este é de Richard Gere, que estaba no ejército. Pero, por que chorabas? Meteuste algo no ollo? Chorabas, non? Porque era romántica, non? E a historia de amor e chorache moito no cine, non? Sí. Tu crees que se acordará a Rita deso? Estabas no cine con ela ou con... Estabas no cine con ela cando chorache? No cine, no, na televisión. Mirina moito na televisión. Sí. Muy bien. Vamos a comprobar. Rita, podes quitar? Moi bien. Preguntei a Benjamín. Cal foi a película a que máis chorou el? Pero chorar, para poñerse loco de chorar. Que lloró él. Que chorou el, sí. Bueno, llora con cualquier cosa. É un partidazo, chaval, Ese. Chora con calquera cousa, non lle gusta colgar a roupa, non lle gusta triqui-triqui, no, El, a parte de ser moi choromicas, dixo unha. Unha película. Chorou moitísimo. Pero chorou que parteuse o corazón, Unha película Xa teño unha idea. que veo na televisión. E chorou como se puxo, Puxose dos nervios, xuntouse a máxima que a mínima. Unha película Unha película. de amor, porque ela é moi sensible co amor. Bueno, con esa película, Richard Gere. Pretty Woman. Vale. Oficial e caballero. Cuidado con Ignacio, igual chorache en Pretty Woman. Chorache en Pretty Woman. No, Vale. Cal dicías? Oficial e caballero. Oficial e caballero, Bien, vamos ben. Vamos ahora á parte máis bonita, Rita. Tapamos los ollos. Rita sí que foi á peluquería, cara. Sí. Tú traes o pelo a lo loco. É o vento. Non ves nada, verdad, Rita? No. Moi ben. Ahora vou poñer tamén os cascos para que xa non escoites. Poñemos aquí bacalao mix. Aí vamos. Cascos postos nas orellas. Non me escoitas, verdad, Rita? Benjamín, ven comigo que nos vamos a rir un pouco todos, hombre. Mi madre. Séntate por aí que vamos a ir á escuela. Pon o mandalín. O mandil. Mi madre. É da túa talla, Pero Esta era a miña talla, esta é pequena, mira. Non poñemos nada, Non poñemos nada. Mira. porque engordache esta quincena, engordache un pouco. Déchemo pas medras. Talla aí, moi ben. Ponte naquel lado. Ai, carai, pas medras. Pónteme aquí. Ese é o meu.
Necesito 2 máis voluntarios. Bolos 2, vide comigo, veña. Un aplauso para el vide por aquí comigo. Vamos á escuela, ¿no? Que total... Ahí va. Bien. Estás guapísimo, Benjamín. Moi ben. Que tal, compañeiros? Como vos chamades? Héctor. Héctor, que tal, Héctor? Miguel. Miguel, moi ben, Miguel. Ben, Héctor, Miguel, Benjamín, tedes aquí plastilina. Acordades vos da plastilina? Sí. Moi bien, Benjamín. A prova vai ser a seguinte. Vades ter que facer o que eu vos diga, unha figura. E despois, Rita ten que saber cal foi a que fixeches ti. Mi madriña do querer, Dios mío querido. Dios mío querido. Que podemos facer ca plastilina? Dice. Que se vos ocurre? Benjamín. Xa vou, alá. Se me lleve aí. Tú eras mariscador, non, Rita? É que marisquera, non? Mariscadora. Sí. Sí, sí. Pois chicos, preparaos, vamos facer, vou vos dar un minuto na máis, un pouco de tempo. Vamos facer, Rita, escoitarme? Non, non me escoito, non me escoito. Vamos facer un percebe. Mi madre do querer. Vale, venga, ya. E daremos feito. Chicos, un percebe, Pues nada máis. percebe ben feito. Percebe, mi madre do querer. Onde sacamos aquí a feitura? Madriña. Bueno, más ou menos. Fainos un pouco máis grande, xa que son gratis, Benjamín, fainos No, un pouco no, máis. pero é pouco que máis mi grandes os madriña. percebes. A ver onde vamos a sacar, Madrid. Un percebe, un percebe. É do grande. Un. Do grande. Como que iredes. Talla grande. Facedes un e colocadesmo aquí, vale? Talla grande. O talla grande levo do medio sí que leva talla grande. Mi madriña es... Mi madre querida. Deixa percebe aquí. Aí está. Venga, outro percebe por aquí. Espera. Outro percebe por aquí. Bueno, mira. A ver o teu percebe, Benjamín. O meu... Percebe. Bueno. Galego, non marroquí, Así, galego. aprieta así un pouco. Ah, non, moi chulo, Ese é dos grandes, Sí, ya ves. Parece unha espátula. Bueno, claro. Moi ben. Tempo, mira que le xa acabado. Está na temporada. Vamos aquí con percebe de... Está na temporada. Aí o temos. Está na temporada, Chicos, moitas gracias. Podedes xa volver ao vosso sitio para que non vos vexa... Sei eu que ele vai acertar, Xa sei o que vas a acertar. Sí, no, él vai acertar. Séntate aquí. Xa mirarás. Séntate aquí para poder engañala, se non xa sabemos buscar está. No, levade os de recuerdo, que podemos facer falta aí. Vamos alá. Vamos con Rita. Calao, Que tal, Rita? Bien, non bien. hai hecho nada do que estuveran facendo aquí. Nada. Moi bien, vou che quitar a venda e vas vir comigo á escuela. Vente comigo para a escuela. Vente por aquí. Séntate por aquí. Va a reventar o mandilón. Bueno, Rita, bueno. Uf. Dame o blanco de aí, Benjamín. Ese nada. Bueno, Rita, Dime. ahí los tienes. Parecen percebes. Parecen percebes. Parecen percebes. Son percebes, ainda que non parezca, son percebes. A prova consiste en que me tes que decir cal foi o que fixo Benjamín. El rojo. Por que o rojo? No sé. Este está muy bien hecho. Isto está moi ben. É moito percebe para Benjamín isto. Bueno, puede ser. Tú crees co amarelo non? Co amarelo non é de Benjamín. No. Non. No. Bueno, vamos descartar o amarelo. Entro vermello. O blanco. Cal pensas que é o de Benjamín? El rojo. Vermello. ¿Por qué? No sé. Más o menos. La feitura. A ver ahora. Hai que sacar a pico trompo esa por aí. Tú eres mariscadora. Sí. Pero non vas a perceber.
No. Vas a... O que cadra meixa... Bueno, que cadra tampouco digas que van a pensar Bueno, que estás... eso. Que estás collendo por aí a lo loco, non sabes? Había sempre me contaba o Toñito de Poi, sabes que era o Toñito de Poi, que andaba collendo ali as... Pois ameixas pola playa, e o vigilante dixolle, non se poden coller ameixas. E dixo o Toñito, son pa comer. E dixo o vigilante, pa comer son todas. Como lo sabes? Que hai moito furtivismo, o que? Nós non. Tú crees que este percebe eu... Xa cae solo. Pois sí que era o vermello, aplausos, Marrita. Oi, espectacular, 3 de 3, Conocedes, vos ben, canto tempo levades casados? Pois para el año 25. 25 que? Años. 25 anos casados. Sí. Mentira, Todo na vida. E se entender un paxel de roupa en todas 25 anos. Venga, vamos a dar un aplauso a Benjamín e Rita. Toma, dame cuerda. Boas. Parece que vai frío. Hola, que hai? Que quería? Non é frío, é a sensación térmica. Está vostede soa, señora? Teño días. Ah, vaya. Perfecto. Dígame, que quería? A pasta. Que quere? Macarróns ou espaguetis? A pasta gansa, señora. Isto é un atraco. Hai un atraco e o precio da gasolina. De verdad que un atraco a man armada, o que é? Un atraco en serio, señora. Estou roubando. Un atraco! Vamos, deixe de verdade de Ai, ver a Dios pasta. mío! Pero que basta! Que pasa que estaba no cuarto de baño e non podo orinar tranquila? Un atraco, hai que facer algo! Ai, non marcado algo, que? Un atraco. Ai, que un atraco! Ai, Dios mío! Un atraco! Pero vamos a ver, claro que barros son estes, home, non se poden nin pelar as patacas. Silencio todo o mundo. Vamos, déame a caixa. A caixa. No, a caixa nada da caixa. A caixa vou na protexer eu que a miña vida se fai falta. No, viña por ela, se quere. Que máis dá, se non cae ni un peso aí Mas ti dentro? sabes o que vale unha caixa registradora? Carto non haberá, pero isto é ruína, non sabida se non leva a caixa, pero... Momento, tranquilo, tranquilidade. A mí non me interesa nada a caixa registradora. Eu quero os cartos. Entonces nada, carto non hai. A caixa, a mí o que me preocupaba era a caixa, sabes? Eu non... É absurdo. Vamos, deixade de historias e dádeme todos os cartos que haxa no bar. Perdone un minuto, perdone un segundiño, mire. É que usted se nos avisara con tempo, nos xuntábamos, nos reuníamos uns cartos para lle ter aquí, como fan nos bancos, hai que avisar con antelación. Pero se chegou aquí de sopetón, e nós así nese momento non temos nada para lle dar. Silencio! Pois xa poden empezar a aparecer os cartos de onde sexan, porque senón a primeira que vai para a pataqueira é vostede. Che, que esa miña nai, a ver quen vai para a caixa, igual... Perdón? Nada, sempre é mellor incinerar que ir para a caixa, nada. Me confundir. Así que... esta especie de falete é a súa nai? Que me chamou? Pois se non hai cartos no bar, haberá na casa. Así que, señora, sé tan amable de acompañarme. Ei, vou levar a túa nai de refén. E se non consigues 1 millón de euros, terás noticias nosas. Moi ben. Señora, e non precisamente ¡Alto vos. la Guardia Civil! Así me gusta que está avisando moita xunta. Matar os cochos a pistola, non cos coches. Moi bien feito. Venga, que tal? Como de ervas aí? Eu creo que non é bon momento. É bon momento que veño loco que parei un Renault Twingo, que viña un chaval falando polo móvil. Te veñe que quitar o móvil. Te veñe que quitar o móvil que... Un momento. Como conseguir que chegase tan cedo? Que fai ese tipo aquí? É fácil. É Guardia Civil. O Guardia Civil está máis no bar que fora dele. Perfecto.
Pois entón todos vos sodes os meus reféns, de acordo? Isto é un secuestro e deixamos as barbadas. Quero... En 5 minutos quero un coche na porta. Aí fai ben dicir que ahora non se vende un, ahora poñenlle na porta, Se vai a concesionar e poñenlle o coche na porta ahora mismo. Non collo a tu hijo que non vai moi ben, pero chame que lle poñe na porta. Parece fácil negociar con este tipo, pois xa que vostede tan amable que poñan no maleteiro do coche 1 millón de euros. Fan boa falta, dixo que lle tocaron 45 millóns de Santa Comba. Todo lo que venga é bueno, todo lo que venga é bueno. 1 millón de euros fai moita falta que as pensións están moi mal, moi mal. E ademais gustaríame ter un avión agardando por mí. Parece que vai tronar. Para. Que razón ten? Este é un atraco, pero a culpa é dos bancos. Cacahuetes para os monos, é o que nos dan os bancos. A culpa é dos bancos. É un atraco criminal. Silencio todo o mundo, silencio. Quero un avión e quero que haxa un billete para Brasil. Para Brasil? Pareceme bien ir a Brasil e non ir a Benidorm ver María Jesús e su acordeón. Que vas a ir a Benidorm. Ir a Brasil a bailar. Brasil. Pareceme boa idea. Estou contigo. Usted é un señor que ten unhas ideas cojonudas. Usted pode ser alcalde de Guadalajara. ¿Dónde usted? ¿Cómo se llama usted, señor? Secuestrador. Pero este non é de aquí, este non é apellido de aquí, Está de fora, ¿no? De Guadalajara. Señor secuestrador, dijo, estou completamente de acuerdo con usted. Todo correcto por el libro, bien. Írese para Brasil e disfrutar. Chavalitas jóvenes, ali, bien. Mire, señor secuestrador, que estou embarazadísima. De feito, xa non me dan as contas. Vou romper augas aquí, vou poñer por todo perdido, rompendo augas. Rompendo augas, non, ti rompes augas, rompe la barra, rompe o café, rompes todo. Xa non sei para que contrataches. Silencio. Unha señora neste estado non pode levar este tipo de impresións. Por suposto, marche, señora. Eu non son ningún Herodes. Non estou disposto a matar criaturas. Alto aí. Vosotros pensades que eu son tonto, ¿no? Que non me din cuenta. Pasa que estaba disimulando. Pero dime cuenta perfectamente do que está pasando aquí. A policía non é tonta. E iba sendo hora tamén. Por favor, que pensaste, logo? Vamos a ver. Esta señora non está embarazada porque onte non estaba embarazada, hoxe tampouco vai estar. Como? Que significa isto? Bueno, tamén é verdad que fun facer a ecografía e non daba claro se nena ou nena. Tampouco contaba cun coxín, mira pa aí. O que comes? Teño que andar sempre con el encima porque o Juan encima temos que andar con el, que sempre hai unha comida ou hai ajo, hai unha patrañada e estamos pendientes. Teniente, dígame, teniente, que tal? Como? Un atraco, diz que hai un atraco nun bar. Como un atraco nun bar? Vou ahora mismo. Como? Unha señora gorda, de chaqueta verde. Sí. Lume con ela, que vai a cobrar a pensión a Alemania. Sí, e unha chavala así, vale, lume con todo. Pero non se preocupe, voy ao pai ahora mismo. O que sería bonito, señor teniente, se tuviéramos a alguén infiltrado dentro do atraco. Veña, voy ao pai a ver se metemos a alguén dentro. Hasta ahora, chao. Teño que marchar, porque hai un atraco nun bar, diz que é criminal. Acaban de chamar ao teniente ahora que vamos a ver que facemos. Veña, vémonos ahora. Por favor. Soy un agente de la Guardia Civil, no ven las letras. ¿Qué tal? Machichaco, será el burro, acabamos de chamar o teniente que hai un atraco e tú aquí. Será mona. Pois niso estamos. O que pasa que o secuestro, no bar da súa filla. Pero que bar da miña filla, se acabo de vir eu dali e agora estaba todo correcto, normal. Había un señor de Guadalajara que se chamaba secuestrador. Pero sabes que é eso? O farmatín que me está comendo a cabeza. E eu non quero ver eu. No. Farmatín chupache a sanja. Antes facían os rotuladores carioca con eso. Trae pa aquí. Sal dai, non mata nada, se mata a gal, mata a bella. Pero, por que vai facer? Non pode entrar, non ve que o vai capturar. O que hai que facer é negociar. Vale, xa vou eu. Hola, somos la lechuga. Pero non faga ni maladas, home. Que quere? Acenda un megáfono, por favor. Que acendas este aceitera do pulpo, carallo, que llevo encender. Vai estar un megáfono. Que tiña que haber un megáfono.
Facendo un megáfono. Tú pensas que Denzel Washington, cando fai negociador, anda con esta mierda? Veña, que vai ter falta de berrar menos, veña. Que quere? Somos los lechugas e estamos reto bien. Xa sabes de sobra o que quero. Quero un coche da porta cun 1.000.000 de euros no maleteiro. Non vai poder ser o do coche. Como que non pode ser? Hai un momento dicíame que era unha idea cojonuda. Era un falar, é que temos todos os coches pasando na ITV e non lle quero dar agora un coche que dea problemas e que non é mal, entende? Non hai unha garantía. Sabe que as manos en alto, imbécil, que la voy a comer. Estou insultando, polo menos que insultando. Aténdame, eu non quero ni xusticia ni suizos xustos. Estou me poñendo nervioso e vou empezar a matar a alguén. Este home vai en serio. Se cadra, hai que activar o corpo de élite. Do líquido tamén. Non, o corpo de élite. O corpo de élite, tarda moito. Non, xa está aquí, Juan Ramón. Veña. Baste cagar, mona, que ven o corpo de élite. O corpo de élite. Este é o corpo de élite. Entón, como é o corpo abandonado? Parece un guan de línea. Será o cuerpo de élite. Esta a pena non ter alguén infiltrado dentro ali. Os de verde! Estou me poñendo nervioso. Quero un avión e un billete para Brasil. Para Brasil? Pero para onde vai para Brasil o jueves que non hai nada? É un fin de semana. Pero o jueves non hai nada. ¡Ay, Dios mío! ¡Ay! ¡Por favor, sáquenos de aquí para dar que pareu! Non berres, mamá. Non berres. ¡Por favor! É que se pónselo que sube a tensión. Grazas, amigo. Estaba me volvendo tolo. Non sei como atura esa señora. Que insoportable. Pois se levo aturando desde que era un chaval, desde que nacín. Así que imaginen. E agora que vas a facer? Non hai Brasil, non hai billete? Eu que sei, eu só pretendía atracar honradamente un bar, pero estou me volvendo majareta perdido. Ademais, estou feito un lío e teño fame, porque eu vim atracar así, co estómago baleiro, para non ter un corte de digestión, e agora non podo pensar, teño fame. Pero iso falas antes, home, non hai problema. Un bocadillo, que quer un bocadillo? Xamón, chorizo, que quer? Calquera cousa, pero a plancha, por favor. Algo quente. Calista, vai falle un bocadillo ao señor, que para un cliente que temos, polo menos tratalo ben. Grazas. Non sei por qué, pero me está dando a min que hai alguén con síndrome de Estocolmo, dese. Non dixas tonterías. Veña, falle o bocadillo ao chaval. Porque aquí o que necesita. Con este caso, este home vai perder a paciencia. É moi fácil dicilo para ti, que estás o guión aí, cabrón. Dime, voy outra vez. Voy, aguantame. Cúbreme. Vamos de verde, quitamos puntos. Hola, bello, tiempo muerto, son de paz. Tragedia. Tregua. Vimos falar, veño falar na máis. Falar, tregua, paz. Isto non é serio. Pero mira, ve aquí. É un momento, tomo que queira, tomolle un café. Ve aquí. Dime. Ve aquí. Tens que desarmalo, cando esteña despistado. Intentar, placa, desarmalo o tipo. Pero imposible, que é un profesional. Profesional tamén, agora, se zagueira máis baixo os pantalos cando diga a gana, que ten que ver unha cousa ou outra. Hai que estar pendiente, que un momento malo teno calquera. Bueno, Vale. Ti non conter moito, pero eu vou intentar. Cando esteña tal, desármalo, vale? Venga, vamos. Tome, se acerca polo carballiño, a ver se me poden arreglar a aceitera. Vaya, se marche. Listo, xa está. Arreglado. Temos un home infiltrado xa. Sí, por favor, un café e unhas Ermida. Margot, un café. Café, Vai intentar desarmalo. as jotas. Gracias. Vamos. Está despistado, ahora podría desarmalo. Non berres, mona, desármalo. Pero que é un tipo que é un profesional. Como? Oh, e vai, escapou. Será el burro, ven aquí. Perdón un momento, vou ali un... Quedai, que vou eu. Quedai. Pero, vamos... Cando estou despistado, que teña pistola, listo. Aguántame eso. É un momento nomás. Hola. Ai, Dios. Que ben se ve aquí a calleja. Non máis, estás despistado. E xa está. Pero
É un acto. Un momento. Un momento que estea despistado, quítale a pistola. Pero vostede é un Porque profesional. estamos entrenados que non somos gilipollas. Sí, Toma, pero- gracias. Gracias a usted. Vamos, non é... Estamos entrenados, ou? Estamos entrenados para el acecho. Ou que? Veña, pero aí o no, tes. Cando os teña despistado, quítale a pistola. Ánimo. Non estou preparado para Deixa má aceitera. Quero unhas gotas. Poña o que queira vostede, dame igual. Eu só quería atracar tranquilamente. Ahora está pendiente exigido. Foi peor remedio que a enfermedade. Non hai maneira. Se puidéramos entrar dentro. Pero aí non hai maneira nin de entrar, nin de salir. Ola, que hai? Tú por onde saliche? Eu polo ventanuco que hai na cociña. Barbaramente, o ventanuco pequeno, pequeno. Sí, metis, vale, estupendo. Se cadra se pudéramos meter o corpo de élite por ese ventanuco, polo que saiu a rapaza. O que marca, ahora se va. Vamos meter o corpo de élite. Pode meter unha patita para enseñarle. Vai entrar o corpo de élite por aí. Home, a mí, se me deixades unha pistola, eu se cadra podo facer algo, eh? Que falta de ignorancia aí na juventud. Usted pensa que unha pistola, un Aqua 44 como esta, pode usar calquera. Isto levamos para entrenaos, facer un FP ou un CCC que che regala unha guitarra para manejar unha pistola. Cuidado, isto non é ni jugar broma, isto é chichar chinchón. Y esto, como dice meu teniente, ojo con las armas, que las carga el diablo y las disparan los gilipollas. ¡Ah! Somos unha víctima pola tua culpa. Xa tes un cadáver encima de ti. Sal de aí antes de que morra máis xente, que mata esta cativa tamén. Niso nada. Non me movo daqui. Tes 2 minutos, os de verde. 2 minutos. Dios. Ou mato al rapá. Perdón. Pero somos colegas. Xa, pero... Vamos ter que botar aquí todo o día. Habrá que entretenerse, por lo menos. Hola, don Pepito. Hola, don José. Pasarte por mi casa. Adiós, don Pepito. Adiós, don José, adiós. Isto vai para largo. Eu marcho, eh? Non, porque eu non podo botar aquí todo o día. Eu marcho. Pero Bueno, se señores, teñen que perdonar. quedar o caso así sen Dame resolver. igual, marcho porque hai partido de voleibol. Croacia, Checoslovaquia, choque de estilos, chúpates. Bueno ver, chao, ala, hasta logo a todos. Pero... Onde foi? Marchou, así, sen máis. No, se di que marche, que marche. Se Ai, marcha, señor. marcharía porque diría aquí non teño nada que facer e... ¿sabes? Isto é desesperante, xa non se pode traballar nin honradamente. Eu só pretendía atracar un bar como calquera ladrón normal. Pero igual, era mellor atacarlle un banco. Un banco imposible. Os bancos xa se atracan agora por dentro. Están así en comanditos propios directores. É verdade. ¿Qué me dou, mi? ¿Qué me dou ese golpazo na cabeza que me deixou tonta e ainda por riba rachou a media por completo? Quen foi? Este señor. Este señor. Hostia, va uno poñer a varilla que estou cansada das súas ramonerías que non tal nin atraca nin deixa atracar. Pero va uno facer como fai unha señora na televisión que lle chaman a Super Juani. O primeiro paso que é o achegamento. ¡Cajo na madre que te pariu! Vamos a ver, ti atracas ou deixas atracar, pero o que che quero decir é que che rompa a cara... Señora, Que? que lle vai facer vostede un home armado? Esto xa primeiro todo, e o segundo, esto, hombre! E agora vou co segundo paso, que é o... ¡Diálogo! O diálogo xa paso del por debajo de la pata. ¡Cajo na madre que... Señora, por favor. ¿Qué? Por favor, é que eu necesitaba unha nai. Tienen unha infancia complicada. Sabes que é a comprensión, sabes que é a comprensión, que comprendas que non podes meterte a roubar nin compañía do meu fillo. Aprende eso. Paso de la cara. Preparados.
Acción. Flanagan. Sabes que non debiches cruzar o tambre. Foi culpa de meu primo que me empuxou. Sabes que esta Corte, corte. Perdona, Manolito. Tú muy ben, teñes que botar a bronca a Eva que sobretúa un pouco. Mas, vamos, vale, venga, vamos outra vez. Preparado, Xeri, 5, acción. Flanagan. Sabes que non debiches cruzar o tambre. Foi culpa de meu primo que me empuxou. Sabes que esta vila é che moi cativa e que non hai sitio para estar os dous. Pero non hai problema, podo mudarme. Podo coller un bus e marchar de aquí. ¡Ole, Manolito! Ti marchas para outro mundo, non ves inverno nin vas ver noia, e xa está ben de facelo parvo, vaite dormir. Ahora sí, preparados, entra Manu Tenorio, Xeri Bill. ¿Te has fijado tú, Que no había huevos, ¿he subido o qué? Hola, ¿qué tal? Perdone, ¿usted por qué pregunta? Está polo burro, un aplauso por señor de burro. Manu, esta é a túa posición. Aí, aquí, túa posición, este a mala, enfrente de ela. Preparada. Acción. ¿Quién mató? ¿Quién mató a ese papo? ¿Quién mató a ese hombre? ¿Tío? ¿Sí ya me da el tono? ¿De que no me da el tono? Vamos a repetirlo. Maestro, dame el tono. Problema, que é un programa en directo e podemos repetir. Si no me da el tono, no lo adivino. Acaba de chegar a Xeri. ¿Quién mató a este hombre que me lo papo? Fun eu que o merecía, era un pasmón. Manolo, algo malo habrás hecho. Algo malo habrás hecho. Manolito, non ci dici che è un ensayo que cantabas aquí? Manolo, no, tú no te Pero levantes. sigo siendo el rey.
parió. Manu, ahora cando tens que matar a mala, ou acaba tú como tú queiras acabar. Pero si yo sí, algo mal habrá hecho, No, mal Manolito. fixo todo, pero... Algo mal habrá hecho. Vas matar a mala ou non? ¿Es necesario? E a quen vas matar entonces? Vamos a matar a Manolo otra vez, coño. Y ahora o beso a mala. Claro, o beso. ¡Ole! Volverás, sabes que volverás a caminar por las calles sin que te importe nadie. ¿Qué dirán? Sabes del que dirán. Esas lenguas afiladas que cortan como navajas se paran a verte pasar y yo verte por la espalda, mirándote al espejo, sonriéndote un poquito, porque hasta el más tonto tiene tu veredicto, porque nadie puede arreglarte la vida y las malas lenguas rondan las esquinas, pegándole un portazo a los comentarios, porque forman parte del decorado. Volverás, sabes que volverás a caminar indiferente delante de la gente con la ilusión, sin perder la ilusión de las tres cosas divinas que importan en la vida. Lo hagas bien o lo hagas mal, alguien dirá lo contrario y hablar por hablar bajo la sombra del desengaño, rompiendo las costumbres, se inventan los caminos, olvidando los complejos, huyendo de los perjuicios, mirándote al espejo, sonriéndote un poquito, porque hasta el más tonto tiene su veredicto, porque nadie puede y arreglarnos la vida y las malas lenguas rondan las esquinas, pegándole un portazo y a los comentarios, porque forman parte del decorado. Tú volverás, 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 volverás. Tú volverás. Fuerte aplauso a esta pedazo de banda.